Bo día a todos y a todas. Iniciamos unha nova comparecencia, Galicia en Común, unha nova Mareas, para falar da, da situación da actualidade política ao respecto da crise do coronavirus no noso, país. O se cúmprense 45 días desde que se decretou a nivel do Estado o estado de alarma. Desde o inicio da crise, desde Galicia en Común, pero o conxunto de forzas políticas do país, nos pusemos á disposición do señor Feijóo e do goberno da Xunta de Galicia, porque entendíamos, continuamos entendendo evidentemente, que é fundamental nunha situación como esta actuar con amplios consensos, actuar de maneira conxunta. Entendemos ademais que os partidos son unha parte imprescindible da arquitectura institucional do noso país, do noso autogoverno, e que ademais o conxunto da cidadanía, o que nos pide agora mesmo precisamente que actuemos así, que actuemos, digamos que de formas consensuadas e de forma en definitiva con amplios consensos. Nestes 45 días, desde Galicia en Común, creo que fomos leais e fomos ademais comprometidos con a demanda de facer propostas a todas aquelas problemáticas que veíamos que acontecían no noso país. Fixemos nestes 45 días numerosísimas propostas no ámbito sanitario, no ámbito educativo, social, cultural, no ámbito de apoio a empresas, de economía, de apoio ás familias, aos traballadores, de apoio aos PEMES, de apoio aos nosos sectores primarios, o sector marisqueiro, o sector agrogandeiro. Ninguna, e quero facer fincapé aquí, ninguna das propostas que lle fixemos ao señor Feijóo e ao Goberno da Xunta de Galicia, ninguna foi escoitada. Pero ninguna das propostas de Galicia en Común, pero tampouco ninguna das propostas do conxunto da oposición. As nosas propostas foron sempre constructivas. Propusemos, fai xa 4 semanas, intervir e medicalizar as residencias privadas. E o facíamos fundamentalmente por unha cuestión, por defender a vida dos traballadores e dos residentes. A nosa proposta, evidentemente, non foi escoitada. Pedimos a posta en disposición da sanidade privada a disposición da sanidade pública. Non se nos escoitou. En definitiva, fixemos numerosísimas propostas e o que nos parece, ademais, despois da reunión de onte co señor Feijóo, é que o Goberno da Xunta de Galicia e o señor Feijóo sigue sin escoitarnos. Ningúna das medidas que tomou a Xunta de Galicia foi acordada con Galicia en Común, pero con ninguna das outras forzas da oposición parlamentaria. Feijóo actúa en solitario e nos parece que agora mesmo un goberno caducado, un goberno de alguna forma interino, non deberá de actuar en solitario, sino que deberá de actuar buscando o consenso do conxunto das forzas políticas do país. A situación nas residencias continúa a ser moi preocupante e o que veíamos é que a única saída que lle queda ás familias a día de hoxe, ás familias dos residentes e, en definitiva, ás familias que máis preocupadas están pola situación nas nosas residencias, é ir á Fiscalía. Sobrecargouse e estáse a sobrecargar a situación na atención primaria, unha atención primaria que vende máis do 20% de recortes nos últimos anos. Agora se sobrecarga a súa situación cun estudo epidemiolóxico que emprega test que o noso suizo e o suizo de moitas autoridades sanitarias deberían de ir adicados precisamente a facer todos eses test que siguen denunciando os profesionais sanitarios, as profesionais sociosanitarias que non se lles fan día a día. Continuamos sin saber que vai pasar con todas esas profesionais, con todos eses profesionais da nosa sanidade pública en réxime de interinidade. Continuamos sin saber que vai pasar o día 30 de abril e volvemos a emprazar a un amplio consenso do conxunto de forzas políticas do país, incluindo evidentemente ao Partido Popular, o Grupo de Apoio ao Goberno, o Partido Popular e o señor Feijóo. Pedimos un consenso para dar unha solución a todos eses profesionais que son a primeira liña de defensa na crise do coronavirus. Onte, ademais, soubemos unha cuestión especialmente preocupante. O peche, xusto nos días máis complicados da crise do coronavirus, o peche da UCI do Hospital de Pontevedra, do Hospital de Montecelo. Como pode ser que nos días máis complicados, que cando
había unha dificultade manifesta no ámbito sanitario para responder á situación na que estábamos. Como pode ser que se peche unha UCI para facer obras? Diría máis, un dos criterios fundamentais que se está marcando desde as autoridades sanitarias para a desescalada éter, un número de UCIs activas suficientes. Como pode ser que o goberno galego, no momento precisamente máis álxido da crise do coronavirus no noso país, peche unha unidade de cuidados intensivos na área de Pontevedra? Adiouse a aprobación dos ERTEs, retrasando en máis de 10 días todo o proceso para miles de familias galegas que evidentemente o que teñen é que formalizar eses ERTEs e recibir as súas prestacións. Pediuse tamén por carta ao Goberno do Estado, pediuse que non se prohibiran os desafiuzamentos. Que prohibir os desafiuzamentos significaba enfriar o mercado inmobiliario. Durante semanas, o Goberno galego mantivo, a única explicación é que por intereses electorais, mantivo en absoluta incerteza a miles de opositores e de opositoras. E o mesmo coa comunidade educativa que aínda a día de hoxe, os pais e nais dos rapaces non saben cal é o horizonte o que se teñen que agarrar no noso país. E finalmente, unha Xunta de Galicia, un goberno do Partido Popular, que lamentablemente emprega de forma partidaria os medios de comunicación público. En definitiva, estamos preocupados porque, ademais, os datos amosan que no noso país temos que facer un esforzo máis para doblegar a curva. E, sin embargo, vemos que o goberno galego sistemáticamente, eso sí, se permite falar de medidas para a desescalada e, ademais, non asume unha petición que é de Galicia en Común, pero é tamén de outras forzas da oposición parlamentaria, que é consensuar os pasos da desescalada no noso país, algo que nos parece, primeiro, de sentido común e, segundo, imprescindible na situación, como decíamos antes, dun goberno caducado, dun goberno interino como é o de Alberto Núñez Feijóo. Creemos que estes 45 días, en definitiva, foron un resumo, ou están sendo tristemente un resumo, dos 10 anos de mandato do señor Feijóo. Fundamentalmente propaganda e fundamentalmente un desprezo polo público e polo conxunto da cidadanía. Nos parece absolutamente fundamental que agora sí xa o señor Feijóo e o goberno da Xunta de Galicia escoite o conxunto de forzas da oposición. Que asumamos que as medidas relevantes no noso país hai que tomalas de forma consensuada e que non as pode tomar a Xunta de Galicia. E que a Xunta de Galicia, ademais, o levamos dicindo xa semanas tamén, ten que exercer as súas competencias. A Xunta de Galicia ten enormes competencias que non exerce e, sin embargo, que falle non colaborar debidamente con outras administracións, non colaborar coas administracións municipais debidamente e tampouco colaborar con outras administracións como pode ser a administración do goberno central. En definitiva, un goberno caducado e interino, como é o do señor Alberto Núñez Feijóo, non pode actuar en solitario. Ten que escoitar e ten que traballar da man do conxunto de forzas da oposición para o ben do conxunto da cidadanía do país. E, sin máis, abrimos turno ás preguntas dos compañeros e das compañeras da prensa, así que sí que hai. Vamos esperar, como sempre, un par de minutos para compensar o retardo da emisión. Temos unha primeira pregunta, é da Ainhoa Pesteiro, da Cadena SER. Que lle parece a desescalada por áreas sanitarias como propón Feijóo?
Bueno, gracias, Ainhoa. Hay ahora mismo un debate abierto, no que diferentes responsables autonómicos de diferentes colores políticos está poniendo en riesgo a mesa, digamos que diferentes mecanismos para desescalada. Creo que es evidente que los mecanismos concretos para esa escalada tienen que ser marcados por las autoridades sanitarias. Creo que también es evidente que las áreas sanitarias tienen que tener un papel muy importante en lo que tiene que ver con la desescalada, porque además son las que conocen no día a día, pues calgue a fotografía fisa y a fotografía en movimiento de cada área sanitaria. Por lo tanto, creo que, baixo criterios técnicos, baixo criterios científicos, sé cómo se tienen que tomar este tipo de decisiones y creo que es evidente que, en los próximos días iremos sabiendo cómo se va a hacer esa desescalada, atendiendo, a las autoridades sanitarias y sí que, insisto, me parece lógico y pertinente que las áreas sanitarias tengan un papel preponderante porque tienen la fotografía clara de cuál es la situación en cada zona do Estado e en cada zona tamén, evidentemente, do noso país. Se meña que temos outra pregunta, pero imos esperar un chisco a que rematen de escribila. Xuxo Salgado pregunta: pero non crees que ese plan que trazou onte pode ter problemas porque que vai pasar con traballadores, estudantes, xentes que queira estudar, mercar, traballar en Vigo, pero vivan en zonas rurais, por exemplo? Refírese ao plan de desescalada da Xunta de Galicia, do Goberno Central. Esperemos que nos pode, compañeiro, matizar a pregunta mellor. Entendo que se refiere ao Goberno Central, a Xunta de Galicia. A Xunta de Galicia por ter relación coa anterior pregunta, pero se nos pode matizar o compañero que acabamos de pedir, mellor. Bueno, que nos parece, en todo caso, por ir adiantando a resposta, o que nos parece que a Xunta de Galicia non ten un plan, por lo menos onte non nos, en primeiro lugar, non nos trasladou un plan, e en segundo lugar, diferentes forzas políticas do país, e trasladamos, ademais, a vontade de participar, de feito, desde Galicia en Común, e propusemos unha mesa amplia, con partidos políticas, con asentos sociais, e sobre todo, con, expertos e, digamos que, xente do ámbito técnico, para poder tomar as medidas de forma, por unha parte, consensuada, e por outra parte, en función das singularidades do noso país. Nos parece que a Xunta de Galicia, como decía antes, sistemáticamente o que fai é sin ter un plan de desescalada, sin ter ademais a situación no noso país controlada como se debera, sí que fala, digamos que non sabemos con que criterios, non se sabemos se con criterios técnicos ou con que criterios, fala de medidas que teñen que tomar outras administracións sin ter un plan propio. O que nos parece, e así o trasladamos onto o señor Feijóo, e o volvemos a decir e insistir, é que a Xunta de Galicia, o Goberno de Feijóo, ten que contar co conxunto de forzas políticas para pensar a desescalada no noso país, unha desescalada que, ademais, ten que ser, e insistimos, sempre consensuada e sempre en cooperación con outras administracións do Estado, fundamentalmente, evidentemente, coas autoridades sanitarias, co Ministerio de Sanidade e co Goberno do Estado. Efectivamente, o compañero de Galicia Confidencial referíase ao plan de Feijóo. Cruz Mato de Radio Nacional pregunta sobre a proposta de funcionamento da Deputación Permanente que lle trasladou o presidente da Xunta. Bueno, como saben, hoxe o conxunto de forzas da oposición, ademais tamén do Grupo Mixto, llevamos a trasladar unha proposta de funcionamento da Deputación Permanente a Cámara, a Mesa da Cámara, e evidentemente a Mesa da Cámara para que lle faga chegar o Goberno da Xunta de Galicia. O que non nos parece de recibo é que en máis dun mes de crise do coronavirus o señor Feijóo simplemente comparecera apenas uns minutos en sede parlamentaria. Creemos que nunha situación, dicía antes, dun goberno caduco, dunha anómala situación democrática, o goberno da Xunta de Galicia ten que facer evidentemente un esforzo por, en primeiro lugar, atender ao control do goberno, o normal control do goberno que ten que haber nunha situación democrática, e en segundo lugar atender as propostas da oposición.
Vensesa atender as propostas que lanzamos nas reunións habituais que se volveron a retomar todos os domingos despois da conferencia de presidentes, que nos insistimos, por certo, o pertinente sería que esas reunións se fixeran previamente á conferencia de presidentes para que Feijó pudera levar unha proposta do país, ou Vensesa no funcionamento ordinario da Diputación Permanente. Nese sentido, creemos que a Diputación Permanente ten que, bueno, ter un funcionamento semanal, un funcionamento onde se permita, evidentemente, pois, facer interpelacións por parte dos grupos parlamentarios, que haxa comparecencias do señor Feijó e de diferentes responsables conselleros e conselleras da Xunta de Galicia e, en definitiva, que nunha situación de total anomalía democrática o goberno galego non actúe e non goberne en solitario como está facendo ata agora. Ainhoa Pestegui pregunta precisamente desa proposta de Deputación Permanente. Falaron na xuntanza de onte da proposta plantexada no Parlamento para o funcionamento da Deputación Permanente? Trasladouse desde diferentes portavoces, trasladamos, creo que todos os portavoces da oposición, a nosa enorme preocupación pois, pola situación do Parlamento de Galicia, pola nova activación do Parlamento de Galicia, e trasladamos que hoxe mesmo iba a haber unha proposta consensuada polas tres forzas da oposición, ademais do Grupo Mixto, que íamos a trasladar á Mesa do Parlamento e ao Grupo de Apoio ao Goberno, neste caso o portavoz, o señor Puy, o Partido Popular. O que esperamos agora mesmo é que o Partido Popular no Parlamento de Galicia non aplique o habitual rodillo e entenda que na situación, en primeiro lugar, de emerxencia do COVID e, en segundo lugar, de anomalía democrática, ten que, bueno, dar unha mensaxe de que vai a aceptar o normal control do goberno e, en segundo lugar, que vai a, bueno, a habilitar e non bloquear desde os órganos da Mesa de Diputación Permanente, bloquear o normal funcionamento da Cámara nunha situación como esta. Íñigo Holanda, de COPE, pregunta que pasos poderían dar vostedes en caso de que se siga sen escoitar as súas propostas. Bueno, gracias ao compañero da COPE pola pregunta. Eu creo que pasos pues, os que estamos dando ata agora, que é continuar insistindo en que o señor Feijó ten que escoitar a oposición e continuar facendo propostas. Facemos propostas, ademais, que creo que son, bueno, en primeiro lugar, consensuadas con amplios sectores sociais e técnicos en todos aqueles ámbitos nos que lanzamos as nosas propostas. En moitos casos, propostas que, ademais, están consensuadas ou, polo menos, son de consenso entre o conxunto de forzas da oposición. E, en terceiro lugar, propostas que, ademais, están no ámbito, evidentemente, das competencias da Xunta de Galicia. O exemplo, un dos exemplos lacerantes, por exemplo, é o dos mercados de proximidade. Como pode ser que o conxunto de forzas da oposición lle digamos a Feijó dende fai semanas que hai que abrir os mercados de proximidade e o señor Feijó se escude en que non é posible cando outros gobernos autonómicos o están facendo, igual que están tamén outros gobernos autonómicos facendo axudas económicas autónomos, axudas ao seu sector primario, ou como está facendo, por exemplo, outros gobernos autonómicos que sí están pechando o marisqueo para facilitar as axudas a todos eses profesionais, como pode ser que o señor Feijó continúese a amparar en que non é posible facelo e agora que fai unha, digamos, unha proposta de desescalada inclúa como se fuera unha cuestión do goberno central a apertura deses mercados de proximidade. En definitiva, o único que podemos facer, evidentemente, é tratar de continuar lanzando propostas e esperar a que dunha vez por todas o goberno da Xunta de Galicia deixe de actuar unilateralmente, deixe de actuar bueno, de forma non consensuada, sendo, ademais, insisto, un goberno caducado e un goberno interino e escoite non só a Galicia en Común, sino o conxunto de forzas da oposición. Daniel Salgado, del Diario.es, pregunta que farán se Feijó non acepta a proposta da oposición de comparecer unha vez por semana no Parlamento. Gracias, Daniel, pola túa pregunta, pola pregunta del diario. Pois, bueno, creo que, evidentemente, a situación no Parlamento de Galicia, pero non de agora, sino dos últimos anos, todo o mundo é consciente de que hai un rodillo do Partido Popular que aplica sistemáticamente. Estamos acostumados a verlos en diferentes cámaras parlamentarias, como o Partido Popular o fai, e o fai no noso país, ademais, bueno, de forma lesiva contra o noso autogoverno, con o cual, bueno, nos agora mesmo o único que podemos facer, evidentemente, é trasladar unha
proposta que xa está consensuada entre o conxunto de forzas políticas da oposición, que creo, ademais, que calquera que, bueno, a veces se dá conta que é unha proposta a todas luces, bueno, de sentido común, de normal funcionamento democrático dunha Cámara como é o Parlamento Galego, dunha Cámara que, ademais, bueno, ten que exercer o autogoberno do noso país, e o que esperamos agora mesmo, non vamos a anticiparnos, é que, bueno, o Grupo Popular e, en definitiva, o Goberno Galego tamén acepten esta proposta que, xa digo, recolle o consenso do conxunto de forzas políticas do país a gas do Partido Popular. De momento non temos ninguna máis, pero, como sempre, imos esperar un minutinho ou dous por se chega unha outra cuestión. Bueno, pues moitas gracias a todos e a todas as compañeras da prensa, moito ánimo e seguimos nunha nova semana bueno, para vencer desde o noso país, dando consulto Estado como sociedade a esta crise do coronavirus. Graciñas a todos e a todas e moito ánimo.